Borja, hoxe non pude ser, non? Que valoración faz do encontro? Bueno, hoxe pois unha noite difícil, a verdade, porque tiñamos todos moita ilusión no partido de hoxe. É certo que bueno, estamos nunha situación prácticamente inmellorable, quitando que gañásemos hoxe, pero dependemos de nós, temos toda a ilusión posta no fin de semana que ven e imos a por elo. Unha ilusión, unha forza para enfrontar agora o partido ante o Getafe, non? Sí, sobre todo este cariño que recibimos tamén hoxe, creo que xa é algo que parece habitual, pero ten moito mérito, ten moita carga emocional para nós, valorámoslo moito e estamos con el presente no día a día, así que con todo a última xornada. A afección, a verdade, está moi volcada con vos. Onte ese recibimento no hotel, hoxe todo o día aquí en a banca Balaídos apoiándoos, durante os 90 minutos do encontro non pararon, non? Que mensaxe tedes para eles de tanto cariño? Pois a verdade é que é un luxo xogar neste estadio así, disfrutar deste momento, creo que o merecemos todos, entón hai que traballar unha semana máis, ca mesma ilusión, ca mesma alegría e co sentimento que creo que estamos tendo, porque creo que é moi importante o que nos transmiten e queremos darlle unha boa alegría. Borja, por diante temos aínda o partido do Getafe. Como te planteas toda a ilusión e toda a forza que temos hoxe, pois levala a Liga, ese último encontro da tempada? Bueno, vai ser un partido moi bonito, iremos ali a sacar a matrícula de honor, como dice o míster, prepararemos a semana como todas hasta agora, quedanos un partido que para disfrutar. E hoxe, como te encontraste no terreo de xogo? Ben, encontreime moi cómodo, tanto xogando un pouco por fora na primeira parte e na segunda de central, encontreime bastante cómodo, creo que fomos donos do encontro prácticamente, tivemos aí dos pequenos fallos na defensa que por eso perdemos os 3 puntos. Bueno, a afección, como sempre, de 10, animando durante todo o encontro, onte nese recibimento que os tiñan preparado no hotel e hoxe aquí a festa, pois, desde a primeira hora da mañán para animaros. Como vivechedes vos tamén ese alento? Sí, dende o día anterior no hotel viñeron moitísimos aficionados a recibirnos, a darnos o máximo apoio posible. Hoxe, desde a primeira hora da mañá, isto estaba a reventar. Darlle as grazas outro partido máis, que sempre están aí, sempre están de 10. Iremos ao último partido a darlles os 3 puntos e a verse a clasificación. Bueno, Pablo, que valoración faz do encontro de hoxe? Bueno, creo que fixemos un bo partido, fixemos moitas cousas ben, tamén cometimos algún erro que nos costou un pouco caro, pero bueno, creo que hemos xogado ben, hemos tido ocasións para levar o partido, tristes por non poder facelo realidade. E cales foron as túas sensacións? Bueno, a primeira parte sí que penso que foi un pouco máis dividida, máis non tan precisos, pero a segunda creo que tivemos o control total do partido, creo que foi un espectáculo vernos xogar, creo que fixemos moitas ocasións de gol que non entran como hai días que entran e outros días que non, iso, tristes por non conseguir os 3 puntos. E agora por diante unha final, non? Contra o Getafe, como vos planteades ese encontro? Bueno, pois con moitas ganas, ao final, por outra parte, tamén temos que ser conscientes de que seguimos nunha posición boa, que dependemos de nós, que se gañamos, pois cumplimos ese broche de ouro perfecto e a por el. E como sempre, a afección, no, alentando o equipo dende onte, hoxe, durante toda a tempada. E como vos sentides tamén vos ese alento? Nada, pois é un espectáculo, a verdade, perder e que estén animando, chegar ao estadio e mirar tantísima xente que de verdade que nunca mirei, creo que tanta xente en Balaídos, no exterior de Balaídos, pois é un orgullo e un placer pois ver tanta xente que está animándonos e que levan facendo todo o ano, como ti dixeche, pois o campo, da igual que a campo nos xogáramos, que eles estaban aí pois animando e contentos, as grazas e esperemos que sacar os 3 puntos este fin de semana.